Punto número 1, expediente 859/2024, disposición normativa, aprobación, modificación e derogación. O sea, se refiere ao reglamento da piscina municipal. Entonces, eu creo que todos ustedes teñen aí a proposta da alcaldía é a seguinte: a obra da piscina municipal foi licitada tramitado o expediente na súa integridade pola Xunta de Galicia, que o 11 de xunio de 2024 fixo entrega da obra da piscina a este Concello de Outeiro de Rei, entrega da acta de recepción. É unha obriga deste Concello de Outeiro de Rei a conservación da obra e o seu mantemento. Para poder prestar o servicio de piscina municipal de forma axeitada, faise imprescindible a aprobación do seu reglamento de réxime interno. Por este motivo, someto a ditame da Comisión, someto a aprobación do Pleno, aprobar inicialmente conforme ao artículo 49 da Lei de Bases de Régimen Local o texto de regulamento interno dos servicios piscinas municipales, segundo, publicación no BOE de Lugo a efecto de información pública para que todos os interesados poden presentar todas as alegacións. Terceiro, no caso de haber alegacións, serán sometidas á consideración do Pleno para a súa aprobación definitiva. De non habelas, a aprobación provisional será considerada aprobación definitiva. Cuarto, o texto aprobado definitivamente será publicado no BOE de Lugo a efectos da súa entrada en vigor. O reglamento creo que teñen todos ustedes. É un reglamento normal, que espero que nos valga perfectamente para o funcionamiento. Evidentemente, como todo reglamento de calquera actividade, se encontramos algún problema ao largo desta temporada, que además vai ser corta porque se iniciou tarde, pois poderá ser modificado e evidentemente debería ser modificado. Por lo tanto, a proposta é aprobar este reglamento para as piscinas municipales que acabamos de abrir fai poucos días. Alguna intervención? PSOE. Eu vou votar a favor do regulamento porque penso que é necesario que as piscinas públicas teñan un regulamento no que basearse para o seu uso. A pesar de que hai algunha cousa coa que non estou de acordo, que xa comentei na comisión, pero bueno, espero que non haxa ningún problema e veremos a ver como vai na súa aplicación, como sucede todo. E nada máis, vou votar a favor. Ben, antes de nada, deixar claro unha cuestión que é a necesidade que ten Outeiro de contar con unhas piscinas decentes. Un concello como Outeiro de Rei non pode estar un verán sin piscinas, na práctica como estuvo ano pasado ou como estuvo este ano durante a mitad hasta concretamente o 2 de agosto. É certo que o BNG tiña discrepancias e ten discrepancias con respecto ao proxecto inicial destas piscinas. Dende o BNG creemos que non é o lugar axeitado, tan cerca ou ao carón do río Miño e ao lado de unha praia fluvial. Creemos que o Concello tiña outros lugares moi ao xeito, idóneos, para poder facer estas piscinas, no caso de que houbera que facelas, sin facelas, insisto, ao carón do río e ao carón da praia fluvial da Santa Isabel. Tamén é certo, e dixémoslo así en repetidas ocasións, desde o BNG, que creemos que un concello co nivel de débeda, de endebedamento que ten un concello onde mitad do ano os provedores non cobran porque non hai efectivo para pagarlles, un concello que ten créditos sin pagar por valor cercano aos 2 millóns de euros, ao mellor había outras alternativas temporais para poder seguir dando un bo servicio de piscinas sin gastar esta cantidade inxente de diñeiro. Gastala e logo mantela, que é o peso maior que vai ter o Concello. Pero, fixos de outra maneira, a decisión política do equipo de goberno foi facer estas piscinas, facer nese sitio, agora está feita, non hai volta atrás, e hai que poñeras a funcionar canto antes. En todo caso, non ten xustificación ninguna que se pasara a mitad da temporada de verán sin ter piscinas en Outeiro de Rei e sin que estas piscinas esteñan abertas, dado que foron entregadas oficialmente o día 11 de xuño. Repito, Outeiro de Rei ten que ter unhas piscinas decentes onde a xente poida acudir a elas cando o desexe. E indo ao regulamento en si mesmo, nós sí que lle atopamos moitísimos problemas a este regulamento. Primeiro, é un regulamento que ven fora de tempo. Nada impediu que este regulamento se aprobara no pleno de abril ou, incluso, no pleno do mes de xuño, xa que as piscinas foron entregadas o día 11 de xuño, pois puidose levar perfectamente ao pleno de xuño e estaba o regulamento aprobado para poder abrirlas con normalidade.
O propio alcalde recoñece na súa proposta que é preciso ter un regulamento para poder abrir as piscinas, para que as piscinas funcionen. Sin embargo, as piscinas abriron e o regulamento está sin aprobar. Eso só se debe á falta de planificación e á incompetencia política do equipo de goberno. Puido perfectamente aprobarse un regulamento feito con calma, debatido, con todas as garantías a tempo antes de que chegara o verán. E non se fixo. E a única culpable, os únicos culpables que non se fixeran é o equipo de goberno. Eu incluso creo que se entra incluso na irresponsabilidade de non telo feito. Eu creo que é unha irresponsabilidade que esperemos que non teña ningún tipo de consecuencia que non se aprobara o orzamento antes de abrir as piscinas. Ben, seguinte tema. Hai un par de cousas, entre outras, pero xa indo só así aos temas principales que non nos parecen de recibo. E un deles é que se faga unha exención no pago das entradas para unha única empresa, na práctica, para unha única empresa do Concello de Lugo. Precisamente a única empresa que se eximiu o pago do ICIO en todo o Concello. Pois esa mesma empresa faixe unha bonificación para que os seus clientes non teñan que pagar, ou teñan que pagar o mismo que paguen os veciños de Outeiro do Rei. Non entendemos por que se fai eso, ou por que se fai esa empresa únicamente, non se fai pois para os clientes dos supermercados, para os clientes dos restaurantes, para os clientes de calquera outra empresa, que sería tamén un beneficio como outro calquera. Nós creemos que non se debe facer, pero tampouco se debe facer para unha única empresa. Estáse pagando con cartos públicos, un servicio a unha empresa privada, e nós non podemos estar de acordo para nada con eso. E por último punto que vou tocar, trátase de falar un pouquiño do que son os servicios auxiliares da piscina, concretamente do bar que está nesa piscina. Ben, o bar empezou a funcionar curiosamente o 2 de xullo, bastante antes do que empezou a funcionar a piscina. Vamos a ver, un bar, neste caso, é do que estamos falando, do servicio auxiliar que estamos falando, é algo que é complementario á piscina. Non pode ser o eixe de funcionamento o propio bar. O eixe é a piscina, e logo o bar é un servicio que se lle dá aos usuarios que van á piscina. Aquí é todo o contrario. Aquí inaugurase un bar xusto antes das festas do Outeiro, con un convenio axudicado a unha persoa perfectamente coñecida afín á alcaldía, feito completamente a dedo e por 0 euros. O sea, nun concello onde debemos casi 2 millóns de euros, onde os proveedores básicos do concello pasan 6 meses sin cobrar as súas facturas, regálase a explotación dun bar, dunhas piscinas municipais por 0 euros. Un bar que ten uns horarios de apertura completamente distintos aos da piscina, onde fai unha competencia total e absoluta ao resto de estabelecementos hosteleiros da vila. É dicir, que pensarán o resto de establecementos que teñen que pagar un alquiler a final de mes, que teñen que pagar a luz, que teñen que pagar, que tuveron que pagar todo o mobiliario por seu funcionamento, cando de repente ponse un bar en horarios de que lle fai a competencia directa, de forma completamente gratuita? Bueno, así tamén poñía un bar, ou calquer negocio, se me pagan todo, oi, perfecto, se hai ganancias, oi, cojonudo. Pero é que máis, non só eso, senón que inda que se diga que o ano que ven vai salir a concurso público, porque ten que salir, porque a lei así o exixe, xa non é o mismo, xa non haberá igualdade de oportunidades, porque vai haber unha persoa que sabe perfectamente o rendemento que pode dar un bar desas características. Co cal, cando vai ao concurso, el ou a quen el lle di esa información vai ter unha ventaxa sobre o resto de participantes. E iso non é nin xusto nin democrático, baixo calquer punto de vista. É algo completamente inaceptable. E insisto, eu imagínome o bar dun hospital ou bar dun colexio público que abrira fora de horario do que é o sitio onde se presta o servicio e se fora convertir nun negocio. Sería inadmisible. Como o bar dun colexio lle pode facer a competencia ao resto de bares ou establecementos da vila onde está o colexio? Iso non pode ser baixo ningún concepto. Por iso, só lo abren cando está aberto o colexio. Como o bar dun hospital lle pode facer a competencia ao resto de establecementos da zona fora do horario que teña... Bueno, o hospital non é o caso porque está aberto as 24 horas. É completamente inadmisible. É unha competencia desleal que rompe calquer tipo de regla democrática de igualdade, non? Co cal, só por eso xa sería suficiente para non aceptalo. Remato xa
Hai que lembrar e que quede claro que hoxe non se aproba o regulamento. Faise unha aprobación inicial. Establécese un prazo de exposición pública. Pode haber unhas alegacións, co cal é moi posible que este regulamento tiña que volver ao pleno, cando xa pase toda a temporada de verán. É dicir, vamos estar funcionando todo o verán sin un regulamento. Por certo, esta é unha opinión que verto aquí, que digo aquí, que creo que, vamos, ou me equivoco, ou moito me equivoco, é así. Non se podía estar cobrando entradas sin ter un regulamento aprobado. Eu estou convencido de eso, pode ser que me equivoque, pero nós estamos convencidos de que se estáse facendo, bueno, é dicir, estaremos todo o verán, cando menos, nunha situación completamente legal. De momento nada máis. Vale, pues nada, ao Partido Socialista agradecerlle o seu voto a favor. Evidentemente, outro día falou aí de unhas pequenas erros de transcripción, pero bueno, eso lógicamente se corregirá. E con respecto ao BNG, bueno, pois como a sempre, máis ou menos fai a mesma exposición de sempre. Por un lado, dice que un concello como o noso non pode estar sin piscinas. Para empezar, non estuvo nunca, solamente este mes de julio, porque o ano pasado tuvemos un convenio, antes tuvemos convenios, desde fai moitos anos, co cual, eso, a empezar, é mentir, de sábelo todos os veciños. Vostè tamén o debería saber, o que pasa é que lle gusta targiversar as cousas e mentir descaradamente algunhas veces, como acaba de facer agora. Porque o ano pasado houve un convenio con unhas instalacións de piscinas dentro do propio municipio, e os anos anteriores houve un convenio con outras instalacións de piscinas, por certo, moi deterioradas, e por eso se deixou de seguir con ese convenio en outro sitio. E por outro lado dice que este concello non pode estar sin piscinas. Nosotros estamos de acordo que non podemos estar sin piscinas. E por eso, como estamos de acordo que non podemos estar sin piscinas, por eso gestionamos as instalacións desta piscina, onde nosotros temos que poñer unha cantidad importante, pero a Xunta de Galicia puxo máis de 700.000 euros para a construción destas piscinas. Non é o sitio adecuado, esa é a súa opinión. Para nosotros é un sitio perfectamente adecuado, ademais é onde tiñamos un solar, ademais está nunha zona perfectamente adecuada, está no centro do municipio. Me parece que eso seguramente a súa opinión é de 4 amigos seus ao mellor e pouco máis, polo que eu estou oindo e palpando na xente, non? Dice que temos un concello con un nivel de deuda moi elevado. Eu digo que temos unha deuda razonable e estamos pagando en tempo con todo, e tampouco é verdade que non paguemos por falta de non ter liquidez. Eso é absolutamente mentira. Usted dice que ve moitos problemas no reglamento. Bueno, pois realmente os que explicou para min son bastante poucos, pero bueno, dice que é unha irresponsabilidade non telo feito. Bueno, pois sinceramente a mí me parece que é un momento adecuado para facelo. Realmente todas as cousas levan o seu traballo por parte do funcionariado deste concello, que está moi cargado de traballo todos eles, e realmente nosotros traemos aquí no momento que o temos, e as piscinas están funcionando perfectamente. Estáse basando nestes reglamentos, e este reglamento ten algunha reclamación, pois este pleno decidirá no seu momento as modificacións que hai que fazer, se hai que fazer algún, ou se as aceptamos ou non as aceptamos, evidentemente. Cando dice que a exención da bonificación a unha empresa, volve a mentir descaradamente. Mire, vou ler a relación das empresas que se lle mandaron, ou se lles comunicou que teñen a súa disposición os tickets para que a xente que esteña alojada neses establecimientos, poidan ir ao precio dos demais. Área 507, Restaurante González, Motel Paraíso, Río Ladra, Pascuais, Moucheiro Arcos, Pecouzo número 2, Casa Oute Sobrada, Fortaleza, e Casa Páguez, Aspai número 4. Eses son todos os establecimentos que, eu que sepa, deben ser todos os que hai en Outeiro de Rei,
a cual se lles mandou ou se lles comunicou que os usuarios deses establecimientos hoteleros que realmente teñan persoas alojadas poden utilizar este mismo sistema que poden utilizar todos exactamente igual. Entón, cando dice que é para unha sola casa, simplemente tergiversa malintencionadamente como fai casi sempre, non? Pero, bueno, como a realidade é tozuda e a verdade sempre se abre camiño, por iso a ustedes lles vai como lles vai durante 40 anos, que levan 40 anos estando na oposición e seguirán outros 40 que a política que están facendo. Espero que así seña, non? Porque o deciden os veciños, non porque o decida eu. Se o decidir eu tampouco estarían, pero a decisión é dos veciños. E claro, como minten descaradamente moitas veces, pois claro, así lles vai. E eu xa vexo que todo o tema de ocio e de deporte non lles gusta nada, porque cada vez que se fai algo de deporte, pois de alguna maneira ou outra, pois se intenta criticarlo. Instalacións deportivas, instalacións de ocio, eventos, etcétera, etcétera. Pero, bueno, responderán ustedes de santos veciños tamén de todas esas cousas que fan. Supoño que todo eso é o que lles axuda a estar na situación que están durante tantos anos. Desde logo, nosotros temos unha política moi clara que vamos a seguir potenciando instalacións deste tipo, instalacións deportivas, apoiando a xente que fai deporte, apoiando a xente que quere estar en mellores condicións de ocio. Eso vamos a seguir facendo sempre. E nosotros, como somos moi previsibles, como digo moitas veces, pois realmente a xente xa nos conoce e como os vai conocendo a ustedes tamén, claro. A ustedes tamén nos vai conocendo. E a nós tamén nos conoce. Entón, bueno, pois, como estamos nun país democrático de momento e libre, de momento, que a veces non camiñamos hacia moita libertad, pero, bueno, de momento estamos en esa situación e algúns pelearemos porque eso non se cambie nunca na vida, por moito que lles pese a algúns. Porque nos costou moito traballo salir dunha ditadura fai xa casi 50 anos para permitir que agora ningún goberno nos someta, pero evidentemente de momento estamos en libertad, estamos en democracia e a xente decide a quen lle dá o encargo da gestión dunha administración e de momento non la está dando a nós. Cando dicen, volvo a mentir descaradamente, cando dicen que facemos un convenio con unha empresa por 0 euros, é absolutamente mentira. Porque evidentemente non lle cobramos nada, pero lle encargamos que faga unha serie de cousas e de traballos. E eu creo que o traballo ten unha valoración tamén. Entón non é 0 euros. Claro, se a usted lle encargan que vai a traballar 3 horas a un sitio, pois non valdrá 0 euros, valdrá algo. Entón non é por 0 euros. A usted pode lle parecer barato, caro, ben feito, mal feito, pero non minta, non son 0 euros. 0 euros é o que ten que pagar, non ten que pagar nada, pero ten unhas obligacións de mantenimiento e de vigilancia e de conservación das instalacións da piscina. Entón, non son 0 euros. E, evidentemente, tan pronto seña posible, volta de vacacións hacia final de anos, nos poñeremos ca velocidade que poidan os nosos funcionarios, nos poñeremos a ver se non me sale agora, o proceso de concesión e faremos un proceso de concesión onde se usted tamén lle interesa presentarse ao bar, pois eu creo que non será incompatible, se o é por min non tería ningún inconveniente en que se presentara, non tería ningún inconveniente darlle a compatibilidade. Non sei cantos clientes irían, se cada non llevan moitos, pero bueno, se quere presentarse pode ir, pode facelo. Por min pode facelo. Se necesita a compatibilidade do pleno, eu tamén lle vou apoiar. Evidentemente, o que dice usted que é unha aprobación inicial e que ten que esperar a definitiva, xa lo dixen eu, xa o dixen antes na memoria, co cual non nos está contando nada novo. Por lo tanto, realmente aquí non nos conta nada, simplemente o mismo que fai sempre, tergiversar, mentir, e tratar de poñer pau na roda, dicindo que este concello non pode estar sin piscina e non debe facer piscina. Vale, pois non o podo entender. Se non debe facela e non debe estar sin ela, que alguén me conte como pode funcionar. A mellor igual alguén ten unha idea brillante que se pode conseguir ter piscina sin facela, nin tela en propiedade.
Por parte miña non hai, en principio non hai máis intervención, non sei se lles quedou alguna cousa, pois entón vamos pasar a votar. Votos a favor da proposta. Non fai falta que veja ler o proceso, non? A proposta da alcaldía para a aprobación deste reglamento, votos a favor, 9, 10. Votos en contra, 2. Queda aprobado con 10 votos a favor e 2 en contra.